Bos días de novo. Ben, sobre esta moción recorrente, pois, nós tamén volveremos a insistir nas nosas posicións. E un pleno máis, sabemos que a Consellería segue, efectivamente, sen abordar, máis alá de alguna fotografía de precampaña electoral, un diálogo participativo e con consecuencias reais a necesaria nova zonificación escolar, é dicir, segue sen atender as demandas que lle foron trasladadas por parte da Federación Olímpica de Asociacións de Nais e Pais do alumnado de Vigo, por parte de sindicatos, de colectivos da comunidade educativa e tamén dende a Marea de Vigo, demandas que non porque pasen os meses do curso escolar son menos urxentes, máis ben o contrario. Por iso nos vemos efectivamente na obriga de lembrar o que aquí tamén dixemos en meses pasados. É necesaria unha zonificación que permita, dunha vez por todas, considerar o transporte escolar como un servizo público que estea determinado polas necesidades dos centros escolares. Ademais, as demandas relacionadas co transporte non son efectivamente as únicas restriccións que afectan os centros públicos. Tamén sabemos que en ningún centro público da nosa cidade se ofrece un proxecto educativo continuo dende a continuación da primaria a ESO. En numerosos centros da cidade tamén sabemos que non se restableceron neste curso as liñas retiradas en primaria o curso pasado, e a iso se engade unha escaseza de docentes que se ven xa cronificando curso a curso. Ademais, moitos centros públicos de infantil e de primaria non poden garantir unha praza de comedor a todas as familias solicitantes, mentres os centros públicos de secundaria directamente non contan con servizo de comedor. Non obstante, no que se refire ao goberno municipal, creemos que hai que ter en conta os datos de renda familiar das persoas en situación de vulnerabilidade e o encarecemento do prezo da vivenda, dos servicios básicos nos últimos anos, para tamén aplicar medidas neste sentido. Non comprendemos por que sobre unha partida de 400.000 euros do orzamento municipal para a cubrición de patrios escolares, precisamente para isto opera unha modificación que retira 286.000 euros. En este momento, xa avanzado, ademais, o segundo trimestre escolar, tampouco ese novo orzamento mermado se executou. Ademais, tamén, digamos, non deixa de ser chamativo o que acontece co mobiliario dos colexios por parte do Concello de Vigo, nos orzamentos do Concello de Vigo. Dunha partida de 40.000 euros, agora viuse reducida a 5.000 euros. De 40.000 euros pasamos a 5.000 euros. É unha cuestión que tamén nos parece relevante. Nos defendemos que o Concello de Vigo sexa solidario e igualitario, que sexa bandeira da educación pública, comezando por aumentar os importes das becas e da educación pública e por ampliar os supostos subvencionables na educación pública, como os importes de actividades extraescolares ou excursións que se realicen dende o centro, e dende logo tamén, efectivamente, comezando por deixar de subvencionar a fondo de cargos de gastos públicos os uniformes da escola privada, porque mentres vostedes se reparten culpas, hai un orzamento que queda sen executar en detrimento de todos os vigueses e viguesas que non poden ou non queren escolarizar os seus nenos e as súas nenas na privada, porque eses vigueses e viguesas si confían na excelencia da nosa educación pública. Para frear as desigualdades e a guetificación da cidade de Vigo é necesario un compromiso coa educación pública, non con descendencia, tanto por parte, por suposto, da Xunta de Galicia, como tamén no que respecta ao goberno do Concello de Vigo. Moitas gracias.